Benvidos, benvidas ao Bar da Cantina. Corremos kilómetros, superamos obstáculos, tan só por ti. Arenteiro. Pois moi benvidos, benvidas, outro luns máis ao Bar da Cantina, luns con resaca de inicio ligueiro, non? Por así decilo. E bueno, hoxe tivemos aí un pequeno problema para non variar, esta vez alongouse un pouquiño máis da conta, como vedes, Darío de momento non está, a ver se o damos recuperado en algún momento do programa. Entonces, bueno, o retraso por isto unha vez máis, disculpas e nada. Así que nada, sen máis preámbulo vou presentar os meus compañeiros. Primeiro de todo aquí embaixo miña está Gonco. Boas noites, Gonco. ¿Qué pasa, chicos? Pues nada, eso. Una semana más, una temporada más, primer programa ordinario, estándar de la temporada. Y como no podía ser de otra manera, puntuales, puntuales como siempre. Cambiamos de horario, pero siempre empezamos en hora. Gracias por estar. Bueno, pois non podía ser de outra maneira, co ben que iba todo a semana pasada, rodado, algo tiña que fallar. E nada, por outra parte, a miña esquerda, se estades mirando a pantalla, ou a miña dereita, por así decilo, pois teño o gran Carlos de Inglaterra, que estivo onte en Guecho na Govela. Efectivamente, boas a todos, un placer estar por terceira temporada aquí no podcast, no Bar da Cantina. A verdade que sí, estaba falando antes que penso que o de Guecho vai ser un dos meus últimos desplazamientos como sereiro do Club Deportivo Arenteiro despois de casi un lustro de non ver o equipo gañar como visitantes, entón pois penso que aquí o problema pode que sexa eu, entón pois haberá que recalibrar o asunto e nada, pois falaremos hoxe un pouco do que pasou onte en Govela e tratar de explicar a derrota dolorosa do Club Deportivo Arenteiro. Oes, Carlos, tes datos desa xeira de malos resultados ou en número de partidos e demais que ti sei que levas Sí, esas cousas controladiñas. sí, eu penso que polo menos 6 ou 7 partidos desde un polvorín arenteiro en maio de 2021, cando ainda o equipo estaba en terceira federación, pois en todos os desplazamentos que fixen desde aquela, pois contamos todo por derrotas, pero bueno, aquí como sempre, non é como se comeza, senón como se acaba, e para mostrar un botón as dúas temporadas precedentes, pois con dúas derrotas tamén na xornada 1. Costa lle arrancar a Club Deportivo Arenteiro en liñas xerais. Sí, eso che iba a comentar, que non é só a túa mala xeira, senón a mala xeira do equipo neses inicios ligueiros. Comentábamolo o día do partido, non? Dábamos o dato de que os últimos 6 encontros ligueiros en debut, en forma de debut, foron sempre nestes últimos anos fora da casa, e o último, pois a última victoria, os últimos 3 puntos colleitados desta forma foron na 2021, cando debutábamos nesa terceira ref a postre co ascenso, non? Gañando por 0-1 en Arousa. E bueno, que é certo que non descubrimos o que era o gañador, non, desa enquisa, non, quen fora o que metera ese gol, e creo que foron máis ben pouquiños os que acertaron que fora Marquitos, o autor dese gol. Entonces, bueno, pois dende aquela non gañamos, este ano pois non foi igual. Non sei se che parece un pouco que nos contes, se xa lle damos paso a Carlos, que nos conte un pouquiño máis que o partido, porque, bueno, o partido, pois, a verdade que máis ou menos estaremos todos un pouco de acordo no acontecido, un pouco como viviches ese inicio de Liga, como viviches esa posta en escena oficial do Club Deportivo Arenteiro, e que sensacións te transmitiu o equipo ali in situ no País Vasco.
Pois un partido que estuvo moi marcado pois polo contexto previo, non? Digamos, de xogar en céspede artificial, que é así unha cousa, polo que entendo, un pouco excepcional, nunha categoría como Primeira Federación. Moi boa entrada no municipal de Govela, en torno a 1.000, 1.100 personas, desplazamiento escaso por parte de saleiros do Clube Deportivo Arenteiro, non sei, polo menos do Carballiño, oriundos do Carballiño fomos 4 personas, había algunhas elásticas verdes na grada tamén, pero penso que eran xente ou ben do País Vasco que vivían ou que viven no País Vasco, ou ben xente que son familiares de xogadores. Eu teño que recoñecer que a primeira parte do Clube Deportivo Arenteiro pois non me sorprendeu para mal despois do que se viu na pretemporada. Eu imaginábame que o equipo iba a chegar corto de preparación. De feito, comentaba a Rivas despois da última derrota, non? Contra o Puente en Copa, 2-0 en semis, que foi hai 10 días, sei que se falou de organizar un amistoso para ese fin de semana, pero despois, ao final, pois, optouse por digamos, focalizar máis o tiro no adestramento e máis na xornada 1, e aínda así o equipo chegou moi curtiño. Un 11 que, bueno, ofreceu varias sorpresas, non? Por exemplo, no carril dereito, pois, Arribas apostou pola incorporación do Ávila por Alfa en vez de por Jordan, que viña sendo o dono habitual dese lado. Tamén despois no lado esquerdo, pois, doble lateral, non? Con Yacer atrás, Diego Moreno diante. Isto quizá é máis por circunstancias que outras cousas debido á baixa de Cuéllar. E despois o 4-4-2 que Arribas traballou en pretemporada. Unha primeira parte no que o Arenas dominou completamente, en a que o Clube Deportivo Arenteiro estivo sempre moi incómodo. Houbo unha gol fantasma, que realmente, pois, polo que comentades na televisión, pois non está moi claro, e polo que eu sei, as imaxes que vemos os seareiros na televisión son as imaxes que ten o árbitro tamén nesa pantalliña que puxeron este ano no sistema este de vídeo arbitraxe. Optou pola anulación dese gol, e nada, o Arenas seguiu dominando, especialmente facendo moito dano polo flanco esquerdo, tanto con Baba Diocou como con Jorge Luis. Fixéronlle moito dano a pesar do doble lateral a Alfa, e en consecuencia de facerlle moito dano a Alfa, pois tamén a Eliseo, un central que por, digamos, morfoloxía ou por, digamos, a súa constitución, pois é un xogador que se lle presupón que pode chegar a sufrir o espacio cando ten un oponente rápido e con desborde en fronte dele, e iso foi un pouco o que pasou en diversas accións. E nada, así chegou o gol, non? Ao final, tanto vai o cántaro á fonte, pois que nunha xogada desas polo lado esquerdo un roubo, pois 1-0, e con ese resultado, pois chegamos ao descanso. Tamén hai que dicilo que o Arenteiro tuvo dúas oportunidades relativamente claras na primeira parte, aproveitando erros en saída do Arenas, especialmente un disparo cruzado de Dani Romera, que o porteiro local fai unha boa intervención. E ao final o fútbol son eso, son detalles, non? O Arenas estaba dominando, pero o Arenteiro, bueno, se chega a marcar esa, pois iba a cambiar bastante a película. E despois a segunda parte, pois moi marcada pola expulsión, o comezo do central do Arenas, que desde o campo, pois incluso nós ali, os desplazados do Clube Deportivo Arenteiro, pois non nos deu sensación de que fora merecente de cartón vermello. O árbitro, pois, revisou a acción e non cambiou a súa decisión. E a partir de aí o Arenas, pois, guardou un pouco máis a roupa. Ben é certo que xogar con 10 ao mellor nun campo máis amplio, de erva natural, pois notase máis, e o Arenas estaba claro que non sufriu en exceso, a pesar de xogar con 10, o Arenteiro non soubo aproveitar eso, si ben é certo que estivo máis serio e mellor plantado no campo, en comparación coa primeira parte, que non é moi difícil, porque a primeira parte é inexistente do cuadro verde. E ao final, nunha acción bastante bonita, bastante ben trenzada, un bo centro de Alfa desde o lateral dereito, Moreno de primeiras, o pau largo cruza e Mingo mete a biqueira da bota para poñer o empate. E eu, pois nese momento, pensaba que o Arenteiro aí iba a ir polo partido. Digamos, con un ca adrenalina do gol, aproveitando que o Arenas estaba con 10, era quizáis o momento de dar un paso adiante, ou 2, ou 3, ou 4, os que fixeran falta, e realmente non pasou eso. Fixéronse algúns cambios para tratar de darlle vida ao asunto. No lado esquerdo quitamos o doble lateral, metemos a Richarte a incorporación do Betis, que tamén veu sin ningún adestramento, pero realmente, pois,
Pois non fomos quen de dominar, en unha acción, pois, un pouco fortuita, un pouco mala sorte, un pouco erro de Diego García na salida, pois, a balón parado, que nun campo destes pequenos, pois, normalmente suele marcar a diferencia, pois, consiguen marcar o segundo e marchamos de baleiro de Gobela. Non sei se é o resultado xusto ou non, pero o fútbol ao final, como temos falado aquí moitas veces no bar, pois non vai de xusticia, afortunadamente. Entón, pois, 2-1 e empezamos cun máis 0, máis alá da última acción de Diego García, non? Que pode sair na foto e pode ir por no foco. É unha acción aislada que che dá ou che quita un punto. Eu penso que o peor para min é a sensación que deixou o equipo de impotencia, de non ter, digamos, recursos para propoñer un xogo que che permita, pois, sacar un resultado positivo. Esperemos que isto sexa a raíz de que chegamos cortos, de que este partido chegou cedo para nós, e non realmente de que non hai mimbres para competir nesta categoría. Porque o Orenas vai estar loitando por non descenser, non vai ser un dos equipos da zona noble, eso está bastante claro. Sí, eu Bueno, creo que estar de acordo contigo, Carlos. Gonco, un pouco contestando a pregunta ou un pouco o que fala Carlos, non, desa impotencia do equipo, a un pouco a que crees que se debe despois dese repaso do partido que deu Carlos? yo tengo sentimientos encontrados. Por un lado, intento no ser, intento no sobrereaccionar en tanto que es un partido muy particular, en un campo muy particular, en el que, bueno, la federación decide, por algún motivo que se nos escapa, darle una moratoria hasta enero, creo que es, a este equipo para jugar en artificial, en una cajita de cerillas, decisión que no acabo de entender. Entonces, por ese lado, la cabeza me lleva lo más racional a no sobrereaccionar, pero por el otro lado veo al equipo tan justo que sí que me lleva a pensar que esto es lo que hay, que esto es lo que hay. Eh, mm, entonces, yo no sé, Milito, en qué parte estás tú. Yo tengo ahora mismo, digamos, la cabeza partida en dos, que por un lado veo que, bueno, que no se pueden sacar muchas conclusiones y creo que este equipo, el Arenas de Guecho, de aquí a Navidades y que tenga que cambiar de campo, va a sacar muchos puntos en casa, van a ganar muy pocos equipos en este campo porque no se puede jugar al fútbol tal y como lo entendemos en primera red, va a ser un fútbol sin medio campo, un fútbol de balones largos. Bueno, todos los prejuicios que tengamos acerca del fútbol vasco creo que se van a cumplir y más cuando empiece a haber clima adverso, pero al mismo tiempo le vi tan poco al equipo, tan pocas ideas, ¿no? Incluso en esa segunda parte, cuando nos quedamos con uno más y que todos pensamos, joder, mete a Nacho Ramón, mete una referencia arriba que pueda rematar balones, que pueda bajar balones, pon centros que los tienes embotellados y seguimos sin jugar a nada. Yo la verdad que no entendí nada en ningún momento. Entonces, bueno, que elija cada uno lo que cree. Si queréis ponérnoslo en el chat, a ver dónde creéis que estamos, ¿no? Si este partido hay que ponerle un asterisco por cómo fue el campo y el desarrollo, o si realmente creéis que el equipo que va cortito y que esto es lo que hay. A ver, eu merco do campo polo que dixo Carlos. Para ese tema sí que o merco cando un equipo se queda en inferioridade numérica aínda por riba, vai por diante no marcador, casi, incluso, evidentemente, o que digo vai ser un pouco burrada, pero casi o agradece, por así decirlo, entre comillas, porque é unha situación moi cómoda, non? Ao final, nun campo de dimensións reducidas, estás con 10, un campo que coñeces a perfección, co marcador adiante, pois é unha situación sinxela de xestionar para o Orenas, penso eu, que eso non quita o que penaliza a parte que lle toca ao Arenteiro de non saber aproveitar esa vantaxe numérica. Entonces, tampouco estou de acordo no tema do campo porque penso que este campo se nos pilla a finales de novembro con frío, con chuvia, con néboa e demais, creo que ainda é moito peor. Con isto que vou é o siguiente, é dicir, nós somos un equipo que a maioría das veces adestra en artificial.
evidentemente as dimensións deste campo incluso diría que igual hasta son máis pequenas que a Uceira, non o sei, pero bueno, deu unha sensación, sobre todo no ancho, de ser moi curtiño. Pero creo que eso non quita de que tú poidas practicar unha idea de fútbol ou evidentemente non che falo de xogar de forma combinativa de primeira hasta a última línea, etcétera, etcétera. Claro que non, eso é moi complexo. Pero evidentemente levar un plan de partido, e creo que non houbo en ningún momento. Sí que a idea era boa de plantexar ese 4-4-2 as pezas, podes estar máis de acordo ou non. Eu, por exemplo, o tema Jordan, que se especulou moito co tema da amarela, despois, bueno, que parece que sí que podía xogar, porque xoga a mañá da Costa co Racing de Ferrol, estaba na mesma situación. Bueno, a min isto xa me parece unha temeridade. E digo unha temeridade no momento en que prefería meter o doble lateral por banda dereita que por banda esquerda, porque sabía, bueno, eu, a ver, teño a sorte, ou como lle querades chamar, de que xa coñecía este rapaz, a Dioco, da súa anterior pasado na canteira do Madrid. É un xogador que xa se viu o que puido facer con espacios, cos poucos espacios que se toparon neste partido. Entonces, creo que xa é un problema moito máis grave que todo eso. Creo que a primeira parte é tremendamente abominable, é dicir, non sei como lle chamar, porque non había unha idea nin a hora de defender, nin a hora de atacar. Veía os xogadores un pouquiño desesperados tamén. Ferreiro en multitud de ocasións desesperábase, algo que xa levamos vendo en pretempada. Entonces eu a que vou con todo isto e non me quero alongar moito máis. Creo que xa é un problema, xa non vou o tema de xogadores, poderán gustar máis, poderán gustar menos, habrá os de maior calidade, de menor calidad, pero bueno, están aquí, están en Arenteiro, e desde este día pois hai que bancalos a morte, non? Pero creo que xa é un tema que vai máis alá do deportivo, que vai máis alá con ese ambiente todo que rodea. Creo que o xogador non está cómodo, e creo que eso todo tense que notar no campo. Logo, e xa por último da miña intervención, e xa quizáis podemos pasar o tema das notas e vamos a ver como se o facemos manualmente ou se pode facer como tiñamos preparados. Por último, quero decir que preocúpame moito, xa non tanto, mellor dito, que o equipo non teña ese plan de partido, senón o que me preocupa máis é a falta de xerarquía que ten o adestrador. Explícome. A falta de xerarquía onte demostrouse primeiramente co tema de Jordan, que para min a min non se me vai quitar da cabeza, aínda que despois se diga que non, que tema táctico ou tema como lle queiras chamar, dame igual. E outro tema é a entrada do rapaz do Betis, non? Que se firma o viernes, me parece que é, non? O xoves, viernes, bueno, Un par de días antes, sí. non me O viernes. O viernes, bueno, pois o viernes un xogador que non ten adestramento, creo, ou se ten un adestramento co Non plantel, adestrou. non adestrou co plantel, viaxou directamente co equipo. Para min é unha falta de xerarquía, é un pouco faltar a túa propia conciencia, pois con xogadores como Marquitos, como Nacho e Ramón, etcétera, etcétera. Xogadores que teñen un peso específico na plantilla, polo menos no caso de Marquitos, xa de tempo atrás, e que ao final elixas a este xogador que, volvo a decir, non teño nada contra del, non sei do seu nivel, non o coñezo, despois o valoraremos nas notas, pero para min é unha falta de xerarquía total. Non, por así No decirlo. sé, no Entonces, sé. é o que máis Yo no sé hasta qué punto es una cuestión de jerarquía, es un problema de lo que dicen, ¿no? Algunos mentideros por ahí de que, bueno, en Twitter Ávila tenían muy claro quién hacía las alineaciones, quién hacía los cambios. No sé si estamos sufriendo el mismo fenómeno, no sé si estamos siendo fariazados y es él el que plantea estas cosas, pero desde luego yo un poco lo que decía antes, ¿no? Al margen de nombres, al margen de afinidades, al margen de que aquí queramos mucho a Marquitos o queramos mucho a otros jugadores, a mí el partido, y lo digo o sea, de la forma más racional posible, a mí el partido me pedía un jugador que tenga un poquito de control de balón, como es Marquitos, y el partido me pedía sobre todo a Nacho Ramón, porque con 10 tíos metidos en el área, el único delantero que tienes que va bien por arriba es Nacho Ramón. Repito,
No hablo de afinidades, de que me caigan bien, de que me caigan mal o regular. Hablamos de que, joder, un partido que a priori fue similar, como fue el de Barbadas, coño, pues Nacho precisamente en esas acciones consiguió generar ventajas, porque es un tío que va muy bien por arriba. Y en lugar de aprovecharnos de eso, metes a Dani González, perdón, y lo metes arriba, que no sé qué cojones pretendes, ¿sabes? Metiendo un chico así menudito arriba y tal, cuando es imposible llegar con el balón controlado. El mediocampo no existió, entonces no sé. Yo, honestamente, creo que el papel que tiene Jesús Arribas es tremendamente complicado, lo creo. No es fácil. A mí no me gustaría estar en sus zapatos en esta situación, pero desde luego, no sé. Yo sí algo tengo claro y hablo por otras experiencias en otros equipos, cosas similares, ¿no? De directores deportivos que se imponen o directivas o lo que sea, es que si yo fuese él y yo tengo que morir, moriré con mis ideas. Y yo prefiero irme en la jornada 5 con mis ideas, mis criterios y por Claro. delante que irme en la jornada 8 y aún por encima no poder haber implementado todo aquello en lo que creo. Eso yo lo tengo clarísimo. Sí, estou totalmente de acordo. Neso no que dis, Gonco, pero eu queríalle preguntar tamén a Carlos, xa con isto podemos pechar un pouco a rolda do que é a valoración do partido. Non vos sorprendeu un pouquiño o troco ese, non? De meter a eses dous perfiles de xogadores como primeiros trocos, cando o mellor o partido pedía totalmente outra cousa, non? O cambio, non sei, é completamente injustificable nese aspecto. Porque é un doble cambio, penso que é no minuto 65, é dicir, 66, sí. 10 minutos, un cuarto de hora despois 15. da expulsión, e metes, digamos, o que dixo Aragón, pos a Dani González arriba, despois sacas a Dilson, que é un centrocampista de contención, que realmente Arenas pois non estaba propoñendo absolutamente nada, e ese perfil sobra por completo no campo, porque realmente estás, digamos, tirando pola borda unha vantaxe competitiva que as circunstancias do partido che deron nese aspecto, que é estar cun xogador máis, e se tú metes un perfil que realmente non fai falta, pois eso cae, eso non ten moito sentido, ou eu polo menos non llo vin, a verdad. Eu non sei realmente, falando do que dicía Gonco, quen fai ou deixa de facer as alineacións, ou quen fai ou deixa de decidir este tipo de cuestións. Eu repito, como dixen antes, o preocupante para min é a completa falta de ideas, a completa falta de proposición, a completa falta dun esquema traballado, e realmente o clavo o que eu me aferro, e sin querer sobrereaccionar tampouco, porque a xornada 1 estamos en agosto, ainda que 3 puntos en agosto valan o mismo que 3 puntos en maio, hai que ter perspectiva neste tipo de cuestións. O clavo que me aferro é que penso que este partido lle chegou moi cedo ao equipo. Obviamente en todos estes veraos pasados para o Clube Deportivo Arenteiro, pois sempre debido ao tamaño do equipo e digamos, as características do Arenteiro, pois sempre había moita renovación, sempre había moitas pezas novas, moitos xogadores que viñan de cero. Esa química hai que Pero traballala. normalmente, Carlos, perdón que te corte, era al revés, ¿no? O sea, siempre llegábamos jodidos a las primeras jornadas porque en los famosos mercato longo, de los que tanto nos reímos, ¿no? Nosotros tal, nos llevaban a que llegábamos aquí con jugadores, o sea, con pocos jugadores, ¿no? Mm. Pero es que este año yo creo que, y no por defender a Rivas en este caso, ni mucho menos, pero lo decía Grillo en la entrevista, tampoco tiene que ser fácil montar entrenamientos de un club Claro, profesional a con 50 nivel tíos. táctico con 40 tipos, de Claro. los cuales 10 no tienen el nivel para jugar en regional preferente. Sí, por eso, é dicir, ao final a virtud sempre está no medio, digamos, non? Nin chegar con 12 tíos como ao mellor está chegando o Getafe este ano a xogar os seus partidos, nin adestrar con 45 tampouco. Ten que ser moi complicado e nese aspecto pois penso que o equipo está moi verde. A min o 11 que sacou onte, ou digamos os 11 mellores xogadores que podes pôr a xogar de inicio, non é algo que me termine de disgustar. Penso que aí hai mimbres para conseguir algo, para competir, pero realmente non como se fixo onte, eso está claro.
Pois Bueno, pois nada, pois se vos parece ben, imos non estrenar, senón darlle un xiriño de volta á sección que tiñamos o ano pasado, cas notas da cantina que empezamos a facer tras cada partido, e este ano vámoslo facer dunha maneira un pouco máis distinta, xa vos lo explicaremos agora, pero primeiro, antes de nada, vamos a darlle introdución e paso pois ás notas da cantina. Las turko plazan, txitxarro irekita egongo bazan. Zapi bat buruan abarkako koinetan, txintxinotxak patriketan, Ameriketan. Pasadore las turko plazan. Bueno, pois, aí está as notas da cantina. Non sei se quedou aí un poquinho grabada aí esta cortinilla cósmica que nos preparou o gran coproductor Darío, pero bueno, parece que as volvemos aí a fantasías. sí, Bueno, sí, ahora a polo menos fantasía. a xente ahora xa sabe por que empezamos 20 minutos tarde hoxe, porque esta cortilla non se prepara sola. Claro, claro. Isto non é Es tal la calidad de imagen y de las fantasías que creó Darío que tiró el sistema. Isto non che moco de pavo. Bueno, pois vamos vos explicar como vai o asunto, moi sinxelo, xa vedes aí unha camiseta, non? Imos valorar cada membro do programa, non? Cada tertuliano, cada participante, pois a un dos xogadores que xogou onte. Pois empezamos por Diego e así sucesivamente un cada un dándolle a súa nota. Ao final de todo, pois tamén lle damos unha nota os tres, neste caso, ao adestrador Jesús Arribas, e iremoslo anotando e despois ao final de temporada sacaremos as diferentes notas nos distintos partidos, vale? Así que nada, imos seguir o orden que tiñamos establecido, non está Darío, ou entonces o que imos facer é que cada vez que lle toque Darío, pois imos turnándonos un cada un, vale? Se vos parece ben. Entonces, o primeiro que temos é o porteiro, Diego García, que o vai facer Gonco, neste caso, vai comezar. Sí, bueno, Diego, pues todos sabemos lo que es Diego, ¿no? Es un portero que da mucho con los pies, es un portero que tiene manos salvadoras durante todo el año, pero que le cuestan esos balones aéreos y que tiene un par de estas por temporada. Venga, ya va una, primera jornada, vamos a asumir que ya solo queda otra, pero mal que me pese, el gol es, bueno, al menos el 50% de culpa es suyo, ¿no? Y para mí tiene que ser un 2. Vale, pois un 2 para Diego, vaino anotando aí Darío e así imos levando a contiña de todo. O seguinte, Mamadou Alfa, neste caso, pois toca a min. Eu a Mamadou, pois, quixeno matar na primeira parte, porque a verdade é que o voltou tolo o señor Dicu, pero sí que é certo que, sobre todo a raíz da expulsión, creo que se desenvolveu un pouquiño máis en ataque, puido chegar 2, 3 veces a liña de fondo, de feito puxose centro para gol, e bueno, non o vou aprobar, pero voulle dar un 4 que este cerquiña do aprobado, porque esa primeira parte pois foi bastante mala, por así decirlo. E nada, vamos pasar xa ao seguinte, Sí, Gorka parella, con parella, Carlos. parella de centrais, non? Gorka e Eliseo, a min vou co central Ti vasco, vas con con Gorka. Gorka, efectivamente. Pois a verdade que non tuvo un partido no que tuvera que facer moito traballo. Especialmente na primeira parte o perigo viña polo flanco de Alfa e de Eliseo, agora que estivo un pouco máis desaparecido. Sí que é certo que con balos nos pés en algunha salida, en algunhas accións, pois tivo certo criterio, penso que é un xogador que nos vai dar boa salida nese aspecto. Tamén é certo que despois na segunda parte pois o Arenas pois realmente non atacou. Como dixo Gonco, pois na acción do gol, si un 50% de culpa é de Diego, outro 50%, ou ao millor un 30% pode que sea de Gorka e ao millor, de non ter a suficiente contundencia, digamos. Pero realmente non o teño moi claro. A acción repetida, pois, pasa todo moi rápido, no campo tampouco me deu a sensación de que fora, entón eu vou darlle un 5 agora, con un aprobado raspado. Moi ben, pois un aprobado para Gorka. Vamos con Eliseo, que tería que facer Darío, pero vouche deixar a ti, Gonco, porque empezamos outra vez a rolda. Pues Eliseo me sale un 3.
puede que sea circunstancial, ¿no? Un poco lo que decía antes, la verdad que no quiero sobrereaccionar, pero me parece que es un jugador que si jugásemos más apretaditos, más en bloque bajo, sus virtudes brillarían más, ¿no? Porque parece un central de estos que al choque tiene pinta de ser muy contundente, por arriba va bien, pero que al espacio le cuesta Dios y ayuda. Y para muestra un botón, ¿no? Que en el otro gol le hace un roto terrible. En otra jugada también, en una carrera de Dioku, que empuja a Alfa, no expulsan a Alfa de puto milagro también. Entonces, bueno, Eliseo me sale un 3. Un 3. Repites outra vez, que este sí que era teu, Luis Yacer. Vale, pues Yacer me sale un 4. Me sale un 4 porque, bueno, realmente me atrevería a decir para mí que fue el mejor de la defensa, pero tampoco me da para probarlo porque la defensa fue un drama. Entonces, pues nada, un 4 y ojalá ver un poquito más de él, de ese lateral con proyección que llega y que ese perfil se presupone que es. Vale, pois eu agora vou con Aguza, o mediocentro de Club Deportivo Arenteiro, que para min que ten que dar moito máis. Voulle dar primeiro de toda a nota para que Darío bola apunte, voulle dar un 3 nada máis. E creo que, non sei, estivo inexistente. É un xogador que ten que levar moito o peso do xogo do equipo, tense que mostrar moito máis, e faltoume en tanto a apariencia dense medio do campo como no tema físico, creo que se veu moi superado en todo momento nesa primeira parte polo medio do campo do Guecho. Así que, bueno, pois para min un 3 Aguza. O seguinte, pois Carlos con Brais Val. Seguindo o mesmo razonamento, Milito, pois Braisval tamén vai recibir un 3 porque realmente o centro do campo onte penso que ten que ir nun pack. Polo que vimos en Govela, Braisval, pois sendo un perfil diferente a Guza e tendo que aportar distintas cousas, non fixo un partido bo, o centro do campo en Clube Deportivo Arenteiro foi completamente inexistente, a mí sorprendeu a súa inclusión no 11, teño que admitilo, e non me demostrou nada, entón pois repite o 3 con Aguza. E vas a repetir, neste caso, pois con David Ferreiro, co 7 do Club Deportivo Arenteiro. Pois Ferreiro neste 4-4-2, como xa levamos falado aquí prácticamente ata a saciedade, un tema moi trillado, pois o ano pasado polo menos demostrou que este Ferreiro, no tramo final da súa carreira, aporta máis por dentro que por fora. No 4-4-2 non queda outra opción que xogar por banda, onde pois arriba se apostou no lado dereito e realmente pois apenas tivo participación no xogo, non lle vou dar un suspenso, pero tampouco lle vou dar unha proa alta, así que perdona, Darío, porque non che dixen a nota antes, pero un 5. Para que teña tempo Darío de poñerlle a nota ao bo de Ferreiro, non vos dá a sensación que neste 4-4-2, de feito, que é un lugar que parece que non ten sitio para él, por así decirlo, eu creo que non o ten, é como cando xogabas ao PC Fútbol e metías a un xogador na posición que non lle tocaba e baixaba un pouco esa media, non? Pois dá má sensación que con Ferreiro é o que pasa, non? Que se lle quitas esa... Es negligente no potenciar a tu mejor jugador. Exacto, exactamente. Perdón, es negligente no potenciar a uno de los mejores jugadores de la categoría, como así demostró el año pasado cuando juega por dentro. Vale. No lo entiendo. Ben puntualizado e seguimos co siguiente xogador que che vai tocar a ti, Gonco, que é Diego Moreno. Vale, pues Diego, un poco lo que planteabas tú de Alfa, ¿no? Recuerdo un momento que le hacen una falta en el pico derecho del área a Ferreiro, precisamente, en el que vi pasar a Diego Moreno de repente por allí y dije, hostia, como que en mi mente no, eso fue en la segunda parte, creo recordar, y yo no había visto a Moreno en todo el partido. Y de repente lo vi ahí y me acordé de él, ¿no? Entonces, me saldría suspenderlo por lo que es su partido, pero la acción de la asistencia, cómo llega a línea de fondo, llega a ese centro de Alfa, la pone perfecta y tal, pues me da para probarlo, ¿no? Un 5. Moi ben, pois nada, Darío, vamos a seguir co artilleiro do partido por parte do Club Deportivo Arenteiro, que non é outro que con Mingo. Mingo neste caso tócame a min,
pois foi dos brotes verdes para min do equipo. Para min Mm. é un rapaz que lle poden ou non lle poidan salir ben as cousas, pero creo que o deixa todo, non ten malas pernas polo que vin, e aparte que é un xogador con raza, porque se veía que lle estaba fastidiando moito o que estaba a acontecer no partido. Tuvo un par de primeiros planos cortos que así o demostraron, e bueno, pois ese premio en forma de gol atestiguou pois un partido bo, por así decirlo, de Mingo. Non, tampouco podo ensalzar moito máis porque en líneas generais o equipo non estuvo a altura, pero voulle dar un 6 ao bo de Mingo. Sí, coincido que foi o mejor, eh? Imos contigo, Carlos, con Dani Romera. Pois, podendo estar de acordo contigo en que Mingo, sorprendeu para ben, tamén me gustou o partido de Dani Romera. Mingo quizáis teña, digamos, un tipo de corpo sendo máis alto que onte lle daba para estar máis participativo no xogo, tendo en conta que especialmente na primeira parte a canle de ataque de Clube Deportivo Arenteiro, o caudal ofensivo era prácticamente balonazos de Eliseo arriba para que o baixaran o dianteiro. Romera eso non o pode facer, pero sí que é certo que Romera as dous que tuvo, con roubos en centro do campo do Arenteiro contra golpes e tal, pois acabou rematando a acción, que algo que, pois, eso, un pouco do estilo de Baselga o ano pasado, non moi participativo no xogo, pero sí tendo incidencia, digamos, ao final, non acabou en gol, pero bueno, tivo esas oportunidades. Voulle dar un 5 a Romera, e eso, penso que foi un bo partido dos dous dianteiros, a pesar de, digamos, que o Arenteiro non tuvo as oportunidades que quizá necesitare para ganar o partido. Imos co seguinte xogador, Adilson. Desta vez, pois vou non facer eu sustituindo que era un dos xogadores que lle tocaban a Darío. Voulle poñer pois un 2. Vou explicar por que lle poño un 2. Poñolle un 2 porque entra o partido, creo que entra totalmente fora del, fai un par de accións moi dubitativas. Recordo unha que perde un balón que puido ser unha conta bastante importante para eles. Non sei, é un xogador que me deixa moitas dúbidas, que costalle moito xirar un mundo. Creo que tuvo dúas accións boas no partido, que foi aí unha peinada de cabeza e un disparo que tentou dentro do borde da área, pero polo resto a verdade é que non me deu nada, nin me dixo nada o bo de Adilson, así que nada, pois un 2 para el. Imos co seguinte xogador, que é Dani González de Gonco. Pues a mí Dani me sale un 4. ¿Qué puedo decir que no hayáis dicho del mediocampo? Pero en este caso con un doble giro, ¿no? Haces un cambio con un chico que es para tener y dominar, y en lugar de meterlo cerquita del balón, cerquita de la jugada en el mediocampo, que es donde el chico rinde, lo pones de segundo delantero. Pues lo que decíamos de Ferreiro era negligente, pues lo de este chico, que a mí cuando firma me parece el mejor fichaje del verano, pues me parece igual de negligente. No es delantero y evidentemente un chico menudito, delgadito, que lo que le falta precisamente es corpulencia y tal, si lo pones a intentar bajar balones contra una defensa de 5 en un campo artificial y a peinar gorrazos de Eliseo, pues claro, non sei. Vale, perfecto. Pois imos co seguinte, que non é outro que o último chegado, o que falábamos antes, de Richarte, non? O extremo do Betis, ese rapaz zurdiño. Tócame a min valoralo, e a verdade é que cóstame valorar os minutos do rapaz porque entrou nun contexto moi complexo. Aínda así, creo que tuvo unha acción bastante boa nese previo o penalti en contra, onde Club Deportivo Arenteiro pois pide o VAR, que eu sigo dicindo que a min se pita penalti nesa acción, tampouco pasa nada despois de velo, pero bueno, evidentemente tampouco un penalti criminal que digas ti que se non o pita, pois tampouco podes montar en cólera, pero bueno, se o pita tampouco pasa nada, e o mellor sí que é certo que estaríamos falando de outra cousa en canto ao resultado, pero en canto ao xogo, pois seguiríamos tendo as mesmas dúbidas. E bueno, por valorar o rapaz e non estenderme moito, voulle dar un aprobado por esa acción, porque entrou con ganas e que ademais non o podería suspender porque tampouco
creo que sería xusto suspender neste caso a Richalte. Entonces, pois voulle dar un 5 rapaz e o Gallá pois poda demostrar un pouquiño máis o chico e que te ponemos aí un extremo de garantías. Entonces, nada, Richalte un 5 e imos co último xogador que participou, que entrou no minuto 90, contigo, Carlos, que é Nacho Ramón. Sí, bueno, é difícil darlle unha puntuación a Sí, Nacho Ramón claro. xogando solo o desconto, aínda que foi bastante largo, entón, pois non sei se Darío pode escribir SC ou SC, calquera desas, sin calificar calquera deses acrónimos que se empregan nos diarios de tirada nacional, pero no, é difícil. O que sí que estaba claro é que o partido estaba para Nacho Ramón moito antes e quen sabe o que houbera pasado se entrara, pois, ou se tuvera a última media horiña. Non, un home por home. Quitar a Romera e meter a Nacho Ramón ou algo así, pois podería darnos máis, porque ao final o fútbol vai de tratar de explotar as túas virtudes e eso, pois, penso que sí que foi un erro do míster. Entón, se xa me deixas, Milito, xa empato Sí, directamente ca puntuación de Rivas, que supoño dalle que para adiante. será de estilo numérico e para min é un suspenso rotundo de onte para o míster e teño que darlle un 2, a verdad. Milito, Sí, perfecto. As Nada, razóns polas que xa temos falado, entón, pois sí, tampouco a repetir o que sí, tampouco, levamos sí, dito ata ahora. exactamente. sigo yo, pues a mí me sale, no me sale un 0, porque un 0, bueno, supongo que tiene que ser algo muy, muy, muy terrible, pero me sale un 1. Y me explico. Lo que decía antes, tu mejor jugador fuera de sitio, desaprovechado. Un mediocampo que no existe, no entiendo la selección. Un doble lateral que no entiendo. Un doble delantero en el que uno de los dos, o sea, en que ninguno de los dos, perdón, tiene un juego aéreo poderoso para poder intentar aprovechar el hecho de que el Arenas de Guecho esté metido en su área. Es que no sé, a mí me hubiera gustado, ¿no? Que en esa rueda de prensa posterior alguien le hubiese preguntado cuál era el plan de partido. Es decir, cuando tú preparas el partido dices, bueno, pues yo veo aquí ciertas ventajas, veo aquí ciertas desventajas, lo que quiero intentar es jugar a esto, a lo otro. Yo no entiendo a qué quiso jugar, porque si me dices, venga, vamos a jugar a meter gorrazos de la defensa arriba. Hostia, pues igual en vez de Eliseo metiendo los gorrazos, pon a Jordan a pegar los gorrazos, que sabe hacerlo. Igual en lugar de que tenga que bajar los balones Dani Romera, que no sé cuánto mide, pero que es un chico bajito, ponga a Nacho Ramón a bajar esos balones. Que tengo que poner centros, pues coño, igual en vez de Dani González, pues igual ponga a Marquitos a poner esos centros. No sé, es que me parece todo que yo no entendí absolutamente nada, nada, nada de lo que planteó Arribas en este partido. Vale, perfecto, Gon. Nada, eu, bueno, Darío, se estás por aí, ponllese un de Gon a Jesús, en canto poidas. E eu, bueno, estaba dubidando que se un 2, entonces por facer a media, que quede xusto a media aritmética, pois voulle dar un 1,5 porque andaba tamén neses guarismos. Entonces, bueno, non podo engadir moito máis do que xa dixen, pareceme unha dirección de partido bastante mellorable, bastante que desexar, e bueno, pois eso. Non me vou engadir moito máis porque tampouco ten moito Quería máis quería sentido. quería complementar algo que dixo Gonco no tocante ao plan de partido, porque eu estaba na sala de prensa e pregunteille especialmente, focalizando moito no tema do doble lateral, que a min foi así un pouco que máis me chocou de primeira, sobre o 11, a alineación, pois realmente cal era a razón para eso, e o míster suxería que era, pois, para tratar de pechar espacios, para tratar de doblar esforzos, para tratar de que non nos fixeran dano por ese flanco na primeira parte, realmente aquilo foi unha autopista, todo polo menos os primeiros 45 minutos. Entón, se ese era realmente o plan de partido, pois é que saliu todo absolutamente ao revés. Realmente unha tarde para
para esquecer de Arribas. Eu estou bastante seguro, sobre todo pola linguaxe corporal que tiña durante o partido e despois na rolda de prensa, que ele é o primeiro consciente desto e o primeiro sabedor de que ten que darlle a volta este domingo contra Unionistas. Pois sí, a verdade é que sí. E nada, para finalizar, pois damos tamén a nota do coproductor de Darío, que está un pouco na terna connosco, e pon ese 2 de Jesús arriba, que fai pois unha media prácticamente pois eso, de un e pico, non? Entonces, bueno, pois eso un pouquiño o análise, un pouquiño como empeza a historia, se empezamos pois eso, con esa derrota, con ese máis cero, e nada, vamos pasar agora o que é a sección de novas, que vamos continuar este ano no mesmo formato. Xa sabedes, o tema da previa, deixaremoslo po fin de semana, pedirvos disculpas que este fin de semana non se puido subir por certos temas, e bueno, pois é certo, por certos temas non se puido subir. Estos temas foron, efectivamente. Exactamente. Temas varios. Entonces, bueno, pois nada, Darío, en canto poidas, fainos aí a transición para pechar o que foi o análise do partido e ir cas novas de Club Deportivo Arenteiro neste bar da cantina número 2 da tempada 25-26. Bueno, pois como vedes, estámonos aí revolucionando con cortiniñas novas, con máis colores, con máis música, o que nos gusta a todos. Nos pagaron la rescisión y metimos cada euro en fantasía tecnológica. Tal cual, tal cual. Bueno, pois nada, para introducir o tema novas, pois evidentemente pois temos que falar das últimas dous novas que coñecemos desta mesma tarde, non? Vounas comentar, pois empezamos coa primeira, non? Que pois é a baixa de Tiago, non? Citaba fai 2 horas o tuit de Club Deportivo Arenteiro, que moitas gracias, Tiago, perdón. Club Deportivo Arenteiro e Tiago se separan os seus camiños tras a súa chegada á capital do polvo na tempada 23-24, desexándolle toda a sorte do mundo no futuro. Como vedes esta baixa, cada un de vos, por ir comentando un pouquiño este tema? Bueno, de forma moi rápida. Dale, si quieres tú. No, mea culpa. Cortiña e o pé esperable, digamos. Un xogador que na tempada pasada pois non contou na primeira volta, que se deu salida no mercado invernal, que xogou moitos minutos en Carballo, nas Eiroas, e que fixo boa campaña en segunda federación, pero que realmente pois non contaba o ano pasado nos plás de Club Deportivo Arenteiro, e este ano cunha dirección deportiva nova, pois realmente pois tampouco é unha salida esperable e que realmente fai falta para traer novas pezas. Total, al final un chico que el año pasado ya se le renueva para precisamente salir cedido porque tampoco contaba para Jardiel, que quería traer nuevos jugadores. Un chico que deportivamente aquí nunca dio el nivel que se le presuponía después de aquella gran temporada en el Ourense. Y bueno, no puede pillar a nadie por sorpresa. No obstante, un poco lo de la semana pasada, ¿no? Lo que hablábamos del cambio en las formas de proceder del Club Deportivo Arenteiro, ¿no? Nos consta, en este caso, que Tiago, un poco lo de Grillo, ¿no? Rechaza ofertas, incluso una o dos de primera red para continuar en la categoría, porque en junio la dirección deportiva le comunica tanto a él personalmente como a su agente que cuenta con él para hacer plantilla este año. Tiago, evidentemente, siendo de Ourense, quiere continuar en Club Deportivo Arenteiro, quiere continuar en primera red, rechaza otras ofertas y te encuentras a una semana y media de cierre de mercado, cuando, como decía Grillo la semana pasada, ya la mayoría de las puertas están cerradas, que te echan, ¿no? Entonces, bueno, lo de siempre. A nivel deportivo,
Es totalmente comprensible la salida de Thiago, no creo que nadie lo ponga en duda en este sentido, que nuestro director deportivo, Joan Farías, probablemente acierte en este sentido. No obstante, no entiendo las formas ni los tiempos, porque a mí si me dices, tenemos 14 jugadores y tengo que jugar una Copa Federación y le hago el lío al chico para que me haga la pretemporada y siga aquí y tal y no sé qué y no sé cuánto. Pero coño, en una pretemporada con 35 jugadores, 40 jugadores todos los días en la Uceira, no entiendo la necesidad de joder al chaval y de que rechace oportunidades. Eso es así un pouco como resumen. Sí, eu vou engadir un poquinho máis dando un pouco de tempos e formas, porque, bueno, estou un poquinho enterado deste tema porque nos chegou, pois, a raíz de un pouquiño de, bueno, de xente que sabe desto e do que pasou, xente, bueno, que tampouco vamos decir quenes foron, pero, bueno, somos conscientes e sabemos de bo a mau que o señor Thiago pois, foi considerado un máis, como algún compañeiro, a inicio de tempada a dirección deportiva reúnese con el, coméntalle pois que cree que non tivo os minutos suficientes para o que era o xogador na tempada pasada. Entonces que iba a ter máis protagonismo en principio. Thiago, pois, sei de boa mau tamén que lle chegan ofertas nese momento, pero Thiago, unha vez que isto pasa, pois comenta que el, pois, evidentemente vaise quedar na casa, sendo de Ourense, e que non escoitaba esas ofertas porque, en principio, pois iba a ser la partida en Club Deportivo Arenteiro. Todo cambia cando chega a principios de agosto, nesa vaivén de partidos con Copa Federación, torneo en Viveiro e demais, no que se lle comunica pois que o xogador tense que buscar saída pois a 10, 11, 12, 13 de agosto, máis ou menos, e claro, pois, evidentemente ponse a maquinaria a funcionar no seu caso, non atopa un destino con fichas libres nese momento, non? Penso eu que lle pasa, e ao final, pois, pasa que chegamos a día 1 de setembro, e cando se lle rescinde, que evidentemente, pois non sei se terá destino ou non o Thiago, Ojalá que sí. eso. Entón, ao que vou con isto e dando a cronoloxía dos acontecementos é que evidentemente, podes acertar, podes fallar en decisións, neste caso, penso que o millor, pois evidentemente, tes outros xogadores que ves millor para axudar o equipo, e non che vou dicir que estés no correcto ou que estés no incorrecto, pero creo que volvemos outra vez máis dando un pouco cabida ao da semana pasada co tema Grillo, outra vez actuando dunha forma na que non creo que estemos acostumados os xogadores de Club Deportivo Arenteiro e sobre todo a afición. Bueno, se queredes, pois chéganos por liña interna e así podemos deixar para o último o que íbamos a comentar agora. Non sei se queredes comentar algunha cousiña máis de Thiago, non, ou se No, está dale, todo... Milito. Vale, pois nestos momentos, agora mismo fai medio minuto, fíxose oficial por parte de Club Deportivo Arenteiro a cesión de Martín Ochoa, dianteiro do Real Club Deportivo da Coruña, un dianteiro que xa ten experiencia no propio Deportivo, en Club Deportivo Lugo ano pasado en Primeira Ref, que bueno, un xogador ou era, máis ben, quebrou e quedouse un pouquiño estancado nestas últimas 2 temporada e media, pero que era unha das grandes promesas da canteira deportivista, e bueno, chega a ser parte do equipo, 20 anos e ficha sub-23, Carlos. Sí, e xusto estaba actualizando, levo polo menos desde as 7 da tarde ca pestaña de Futgal aberta e xusto no momento do tuit cando actualizaron a ficha xa parten en Futgal tamén. O Clube Espectacular. Deportivo Arenteiro de forma oficial agora está empregando un total de 23 fichas, que hai máis xogadores en cartel porque, por exemplo, hai nomes como o de Simón Luca ou nomes como o de Iván Muñoz ou outro tipo de nomes que non figuran aquí digamos, na web oficial, pero eso, 23 fichas sub-23 Martín Ochoa,
O igual que tamén no fichaxe que se anunciou antes pola tarde é que Milito vouche dar tamén o contexto para que o digas ti, non? O procedente desde o sur de España. Sí, antes de eso, bueno, non sei se Gonco queres comentar algo sobre o tema Ochoa rapidamente. Supoño que No, sí. bueno, Ochoa es un Sigo. chico que, como decíais, que pintaba y que el año pasado hace una temporada muy, muy mala en un contexto muy, muy complicado. Y no sé cuánto se confía ahora mismo en el Depor, en él, porque realmente después de una cesión a un equipo disfuncional tengo la sensación de que le vuelven a repetir la jugada. Ojalá salga bien, ojalá el chico pueda reflotar. Eso, hay que esperar un delantero de área. Un chaval que en juveniles tal, marcó muchos goles, delantero de área y lo dicho, esperemos que pueda relanzar su carrera aquí. Y yo, perdón, Carlos, decías 23 fichas inscritas, pero por las cuentas que llevábamos, ahora mismo tiene que haber 29 jugadores en plantilla, ¿no? Sí, entre unhas cousas e outras tamén hai un par de xogadores que teñen ficha no filial, non? De forma oficial, digamos. Entón, pois, os números, a verdade é que non é fácil, non son fáciles Non son de fáciles. elevar. A A verdade é que verdade que non. hai que abrir un Excel ou algo porque é difícil controlar o asunto. O que sí que non sei é o número de fichas sub-23 na primeira plantilla. Penso que a Federación permite 4 ou 6, cantas eran? Tienes que tener 6, Perdón, creo. das... No, Ma, sub-23. sub-23, máximo 6. Obligatoria... Máximo creo que son 7. Creo que 17 senior e 7 ou 8 incluso sub-23. Pero 17 senior... pero non tes un mínimo, non tes que... Eso mesmo. Como se non ocupas ninguno, como se xogas con 17 senior, se queres podes facelo. Que o Pontevedra todo isto estaba con 18 xogadores esta tarde, non sei como estará a estas horas, pero se quere vir pescar xogadores Lupe, aquí pode chamar ao señor Fallas nun momento. Porque ahora mismo o sub-23, facendo así unha vista rápida da lista, creo que Alvin Abajas, o cancerebeiro suplente, obviamente Martín Ochoa 2, Álvaro Bastida, fichaxe do Cádiz que falaremos agora 3, El chico del Betis. Rubén Richarte 4 e Pablo Moya, o central cedido Cartaxena 5, de Y momento. luego Félix y Fer. Pero Félix Félix e Fer ten teñen ficha ficha B. do B. Félix e Fer, os dous teñen ficha do B. Exactamente. Vale. Antes de pasar ao último nome propio, unha cousa que se me escapaba e mo dixeron por liña interna que se me esquecía. Certo é, outra cousa maiores, coméntame outro día, semana pasada, máis ou menos, que tanto, bueno, unha persoa afín o podcast que por sorte traballa preto do campo da Oceira, que estaba vendo ese día o adestamento, e que nos contan que tanto Lucas Simón como o Tiago, como un pouquiño medio da depresión para intentar que salgan, teñenselles apartados a hora de adestrar, facendo adestramento pois pola súa conta. Eso é unha cousiña máis que tiña que comentar e que bueno, que se me esquecía. Por último, imos co último xogador, o rapaz que procedente do Cádiz, que teño aquí ahora mismo aberta Álvaro Bastida. a súa ficha, sí. O que pasa que quería comentar aquí do rapaz, sí, Álvaro Bastida, que xogador medio centro, non, podemos considerarlo un 8, non máis que un 6 por un pouco polo que lemos e polo que nos contan. Un rapaz que con 17 anos debuta en primeira división, un rapaz que era unha das perlas, unha das promesas que máis esperanzas lle tiña posto o Cádiz nel, e que se quedou un pouquiño nestas últimas 2 tempadas con algunha cesión como Atlético Sanluqueño en primeira ref, disputando, bueno, non moitos ni minutos, unha 700, 800, pero bueno, un xogador que xa ten xogado pois diferentes competiciones como a Copa do Rei, tamén internacional coa selección española en categoría sub, bueno, pois un rapaz no que para min pareceme unha fichaxe e un perfil adecuado, non? Un perfil do que ese talento que Club Deportivo Arenteiro trata de volver a relanzar e repicar. Entonces, sen ter moitos tampouco datos e moitas visualizacións deste rapaz en canto a partidos, creo que é un xogador que pode dar se aquí se encontra nun entorno pois en un contexto favorable. Realmente, ao final,
nós, digamos, ou a maior parte da xente ten que analizar os fichaxes basados no seu currículum, basados no seu rendemento en temporadas pasadas, porque non estamos vendo todos os partidos en todas as categorías. Entón, este tipo de perfil é un perfil moi interesante, que debutou moi no en primeira división, que agora parece que está un pouco máis estancado, pero que ao final que ten 21 anos, é o que me parece máis interesante, bueno, 2.500 minutos a temporada pasada, en comparación ou a diferencia de Martín Ochoa, non ven en calidade de cedido, pero parece que sí que ven como, digamos, en propiedade de Clube Deportivo Arenteiro. Eso penso que é algo destacable, porque é un perfil que, como dixo Milito, últimamente sí que parece que Arenteiro a certos xogadores lles axudou a relanzar a carreira e Bastida pois pode aproveitar esa oportunidade e sendo propiedade do equipo. Para min é unha das fichaxes máis interesantes do verao, sin ter moi claro como se pode Sí. aproveitar un xogador deste perfil no 4-4-2 que sacamos onte, por exemplo. Estoy totalmente de acuerdo en la lectura que hacéis más abstracta. Este es el perfil. Este es el perfil que creo que estamos todos de acuerdo que es lo que tiene que buscar Club Deportivo Arenteiro. Gente que tiene ese talento y que por H o por B pues no ha encontrado el lugar o el contexto o la temporada de despuntar, ¿no? Entonces, por aquí sí que creo que estamos todos de acuerdo. Yo por cerrar ya mi intervención, que luego no voy a estar en el especial Mercato, que creo que va a estar ahí Milito al pie del cañón, cerrando ahí esas últimas Sí, horas. así va la jeta. Eso, no, simplemente por repasar muy rápido, mostrar preocupación a este nivel en el sentido de que la plantilla, portería, solo 2 porteros para toda la temporada, teniendo un portero con tendencia a lesionarse, a mí me asusta. La defensa, si bien los laterales creo que es una posición bien cubierta, los centrales a día de hoy, pues eso, los 2 titulares con experiencia en primera ref se les ve fuera de forma, entiendo que eso se puede corregir, y ahora mismo en el banquillo hay un chico que era suplente en juveniles en División de Honor. El mediocampo no parece que funcione nadie, también me preocupa bastante, entonces pues no sé cómo lo veis vosotros, pero si tuvierais que sacar así una nota global de la plantilla con todos los jugadores con los que hay, yo veo unas lagunas importantes. Sí, a Estu- min chócame, xa che deixo, Carlos, o tema do porteiro. Chócame bastantes, tendo o historial que ten Club Deportivo Arenteiro, que non contemos cun terceiro porteiro. Carlos. No, eu iba só dicir que a min as lagunas parecen moi obvias, especialmente do centro do campo hacia arriba. E as últimas incorporacións señalan que a dirección deportiva pois tamén ven lagunas nese aspecto. Os últimos 3-4 xogadores que chegan pois son dese perfil, digamos, ou ben extremos, ou ben dianteiros, ou ben centrocampistas de corte máis ofensivo. Está claro que ese era o penso que é o gran debe. A defensa, pois penso que cando, digamos, se desenvolva esa química, penso que temos bons mimbres e posiblemente nome por nome tellamos unha mellor defensa que o curso pasado, pero sí que do centro do campo para arriba penso que hai moitas dudas, especialmente no tema dos dianteiros centros. Eu non controlo moito a Martín Ochoa, non sei realmente bueno, digo non sei, ten que ser unha das últimas incorporacións. Aquí non se pode seguir fichando como se non houbera un mañá, porque hai que dar salida tamén a certos perfis. Entón parece que Ochoa ven a cubrir ese oco. Bueno, esa es tu opinión. Yo creo que hasta las 12 podemos seguir fichando, a ver si batimos el récord, joder. A verdade que é curioso ver os tweets de según que contas, non? Poñendo así os xogadores en plantilla en Clube Deportivo Arenteiro, pois a foto do campo do verde ten que ser máis grande, porque non caben xa os nomes. Entón, pois sí, non sei. Do medio campo para diante eu teño moitas dúbidas, non só por nome, sino por como se poden chegar a compenetrar eses xogadores. Veremos. Perdonade que estou aquí un poquinho móvil, que estou intentando enterarme de cousas arenteiristas e tal, e non vos estou prestando moita atención, tedesme que disculpar, son sincero. O que estabas comentando, Gonco, de facer un deadline, vamos a ver, se podemos facer, o mellor fago eu un último cachiño aí en directo, a ver, veremos se hai algún movimento máis ou que sexa, eso, pero bueno, a estas horas, o que vos podo decir, 9:21 da noite en Club Deportivo Arenteiro,
aínda siguen funcionando os teléfonos e non sei se os fases tamén, para que teñades en conta. Entonces pode haber movimentos daqui ao final da noite, tanto de entradas como de saídas. Bueno, hai un rumor Salidas aí, ten que non? haber. Hai un rumor aí dun nome, non? Que se leva repetindo xa desde a tarde de onte ou incluso desde o sábado, non? Un central do Cartagena, Lucalor, que podría vir en calidade cedido tamén, é un nome que teño visto así en varios tweets, non sei a Sí, velocidade destes digamos, si realmente podémolo tomar como certo ou non, pero, bueno, si o río sona o galeva, é un dos nomes que máis está sonando con máis forza, digamos. o central do Cartaxena fichado, creo que está este verão, non? Que ficharon, Sí, non sei. efectivamente, do Zaragoza, penso. Sí, exactamente. Xusto, pois a ver que nos depara, avisaremos vos polas redes sociais do que fagamos, tanto se entramos como se non, como que do que sexa. Se o facemos, faremos un directo por Instagram, así, eso, unha cousa informal, pero para que quededes informados de como queda a situación do plantel. Entonces, bueno, non sei se queredes comentar algunha cousa máis, se vos queda algo no tinteiro ou xa despedimos. Bueno, Gonco xa sei que non, que ten ganas de ir ver a piña colista. Nada, que xogas 9:30, non? Sí, Bueno, moi ben. hai que Eu, campeonar. eu solo para acabar quería dicir que menudo esperpento o tema das camisetas e en base ao tuit Ah, parece Coño, que a non falamos. camiseta coa que xogamos onte parece que vai ser unha camiseta especial, única e conmemorativa da Sí, visita a Govela, de xogar así, contra un histórico club fundador da Liga Española como é o Arenas de Guecho, e sí, como é unha ocasión tan especial solo vamos a utilizar un partido, parece. igual que como fixemos no Gal contra o Irún, imagino, non? Da Efectivamente. mesma maneira. Vale, perfecto. Bueno, pois nada, chegamos ao final do podcast. Disculpade outra vez polo inicio un pouquiño tardío, pero bueno, eso, tivemos aí un problema con Darío, que sabedes que non puido estar. E nada, normalmente facemos a despedida entre Darío e eu. Hoxe, pois vou dar a despedida e entre vos os dous, pois me axudades. Así que nada, o domingo que ven xogamos en Espiñedo ás 6:15, comentaremoslo no que é a previa do fin de semana, que xa sabedes que a subiremos a Instagram, e o lunes que ven esperémonos encontrar aquí, esperémonos encontrar cunha victoria, e onde nos vamos ver, Carlos? Na cantina. Ata logo todo o Estaremos. mundo. Que baixo máis perto de me atopar das augas do inframundo facemos o noso mar Nada foi igual, fomos rocha.